Bueno, boas tardes. Despois de tanta erudición, eu vou a decir unhas brevísimas palabras para presentar a exposición. É unha exposición que dende hoxe ata 8 de outubro presentamos nesta sala, Aula de Cultura Ponte das Rosas, e sede do IE. Parafraseando un militar sermano do século XIX, poderíamos dicir que os obxetos que compoñen esta mostra representan unha continuación lóxica e coherente do oficio do poeta Xosé María Álvarez Cáccamo por outros medios. E revelan de maneira densa e directa as estreitas relacións, analoxías e realimentacións que as artes manteñen entre sí. Sexa cal sexa o medio, a poesía vén da man do poeta, e o soporte, literario, plástico ou musical, convértese entón no espello no que o pensamento poético se reflicte. Na historia das artes é moi común, na obra dun único autor, o trasvase multidisciplinar, entendido como xogo, como experimento, ou mesmo como verificación do concepto poético alén dos seus límites iniciais. Aínda que somos quen de enumerar exemplos de abondo de artistas plásticos que colaboraron no enriquecemento do corpus literario, tanto na nosa cultura occidental como no Oriente, non é doado atopar exemplos do sentido inverso. Preguntarse polas causas desta simetría podería ser un bo tema de estudio e debate. O traballo plástico de Pepe Cáccamo retoma o discurso das vanguardas históricas e nútrese ante todo das imprescindibles contribucións do azar e o obxeto encontrado, apropiándose das técnicas e tradicións do collage e da ensamblaxe. Nas súas pezas atopamos ecos da patafísica de Roussel e das invencións fantásticas de Cunqueiro, do humor e a ironía da vontade lúdica dos cadáveres exquisitos, da economía do ready-made rectificado, mais tamén da tradición popular e mariñeira do esboto. Mais, sen dúbida, o que define este traballo é a súa relación de dependencia formal, case adicción, diríamos, co obxeto libro, coa tipografía asumida plásticamente, coas ferramentas da escritura que o autor tamén coñece. Para cando unha serie baseada no libro electrónico, no e-book, nunha sorte de caseiro bricolaxe, de pretecnoloxía, como se dicía na escola do meu tempo, Pepe Cáccamo rompe, fende, suma, resta, racha, corta, pega, engade, colorea, mutila, tortura, enche ou baleira, todo por amor ao xeto libro. Imaxes, idea, analoxías e metáforas xorden de asociacións, colisións e colusións, onde os títulos, imprescindibles e inseparables da peza, pechan o encontro, configurando un espazo de cambios, mutacións e transfiguracións, impreciso e ambiguo, rico en plasticidade, onde o libro e o signo obedecen a máis dun amo, pertenecen a máis dun mundo. Este é o territorio de Pepe Cáccamo, que aquí hoxe abre as súas portas e convídanos generosamente a gozalo. Grazas, Pepe, por este agasallo e grazas a todos pola vosa presencia. Efectivamente, como non sei se Miguel Anxo ou Gonzalo apuntou, isto é traballo de recolector, traballo de coleccionista, e eu creo que hai unha coincidencia, efectivamente, en ambos labores, ¿no? O labor do coleccionista de material azarosamente descuberto, topado, obxecto topado polas praias, por, en fin, no lixo, ou entre os restos que a propia vida doméstica vai xerando, e logo xa, claro, en fin, no momento en que a xente sabe que me dedico a esta rara ocupación, pois, en fin, vou recibindo máquinas bellas, radios que non funcionan, cacharros absurdos, e algún día vou conseguindo que dialoguen entre sí as diferentes pezas que poden compoñer un obxecto. Aí hai, por tanto, un traballo de recolector, como hai un traballo recolector nos topónimos, porque isto comezou simplemente porque quedei un día fascinado co topónimo de Córdoba.